Pois a nivel administrativo, a xestión do cambio, porque claro, cando eu empecé a traballar na empresa, había como unhas 30 personas e o departamento administrativo era unha rapaza que traballaba un pouco en produción e outro pouco en administración. Entón, bueno, non estaba nada organizado. De repente, o ir contratando máis persoal, 50, 100, tes que crear un departamento, poñer unhas normas, pois vamos a fichar, por que temos que fichar? Ou se me vas a comprar a unha ferretería un tornillo, pois tesme que traer o albarán, tesmo que firmar. Entonces, o cambio costa. Para organizar algo, as persoas, bueno, a todos nos costa cambiar e adaptarnos a unhas normas que hasta ahora non tiñamos. E despois, no referente á construción das naves, pois eu, por exemplo, non tiña experiencia en hai que contratar un proxecto, pedir unha licencia, pois un certificado final de obra, que todo eso. Digamos que a primeira construción foi unha experiencia, unha aprendizaxe. Despois, as seguintes 3 que fixemos, pois xa foi todo máis sinxelo, porque, bueno, xa tiñas uns coñecementos máis amplos. Pois, a nivel de polígono e de instalacións non tivemos moito problema porque como somos unha empresa limpa que non xera residuos, a ver, sí, pero residuos, pois tecido, nada importante, o que máis necesitábamos era instalación eléctrica e conexión a internet, que naqueles tempos, pois bueno, a DSL non é que fora demasiado rápida. E despois, pois na contratación de persoal, o máis complicado, e ainda casi hoxe en día, conseguir perfils técnicos, porque, bueno, ese tipo de persoas, pois ao mellor foron a estudiar dun pobo á universidade e precisamente pola despoblación do rural foronse quedando por aí, e que veñan a traballar a un entorno rural, pois é máis complicado. Pois, bueno, eu en realidade empecé de administrativa. Digamos que despois fun unha promoción interna, que a empresa aposta pola promoción interna. Entón, pouco a pouco foronme dando máis responsabilidades e cheguei ao posto que teño hoxe. Entón, pois foi un reto moi importante, porque claro, entraba a formar parte dunha organización que xa unha empresa multinacional, con fábricas pois en Italia, en Estados Unidos, en Barcelona. Ter que adaptarme a todo ese proceso, pois, bueno, supuxo un cambio importante. Cando empezamos a recibir currículos, pois as persoas non tiñan experiencia a nivel industrial ningún, moita xente había traballado pois na casa, ao mellor cosendo para talleres ou realizando pois traballos no campo, pero experiencia industrial ningunha. E, polo tanto, pois tampouco tiñan unha vida laboral, non habían cotizado a Seguridade Social. Creo que un pouco máis importante que lle aportamos a esas persoas, poder ter un salario e cotizar a Seguridade Social. De feito, moitos horas están xubilando e a súa vida laboral pois foi en Celtic. Creo que é unha aportación pois moi importante a ese entorno rural. Quizá, pois o que estaba comentando agora, o tema de que puideran cotizar a Seguridade Social, que hasta ese momento, pois ao mellor nin o habían plantexado. E tamén que poidan levar pois un segundo salario á casa, tamén é importante, porque, bueno, cada vez todos os costes van en aumento, e cantos máis ingresos teñamos, pois mellor para todos. E incluso para a economía local, porque a xente pode comprar máis nos comercios, pois salir a tomar un café, a comer. Nós e todas as empresas, para facer un plan de igualdade, primeiro tens que facer un diagnóstico da situación, a ver de onde partimos. Entón, nós xa partíamos de un nivel pois moi bo. De feito, unha das medidas, ou a medida máis importante que tivemos que adoptar, era que tiñamos como un 80% de mulleres contratadas e tivemos que digamos que equiparar un pouco con homes tamén, porque considérase que hai igualdade ou paridade cando están nun 60-40, entón agora estamos nun 66% de mulleres e un 34% de homes. E despois, como
Aspecto positivo, tamén temos as certificacións, pois estamos certificados en Galicia Calidade, temos a ISO do Sistema de Xestión de Calidade 9001, Medio Ambiente 14001, Eficiencia Enerxética, Seguridade e Saúde no Traballo. Digamos que todo un conxunto que che leva tamén a cando tes que facer o plan de igualdade que xa xa moito camiño recorrido. Pois o tema da contratación de homes, digamos que foi o máis destacado da implantación do plan, porque xa tiñamos a igual traballo, igual salario, o tema do vestuario pois tamén se pode elexir que se queres levar batas ou queres levar pantalóns. O máis importante é o tema de contratar máis homes, que incluso algúns pois, están en postos de cosido que se consideraba que era pois, unha profesión máis de mulleres, e mulleres no almacén tamén. Pois un pouco a cultura organizacional, os currículos cegos, que cando vas a contratar pois, non ves así un home ou unha muller, simplemente pois, por uns méritos faz a contratación. Nestes últimos 20 anos mellorou bastante o tema de que as mulleres pois, acceden a postos directivos, xa non é algo tan extraño encontrarte unha muller na dirección dunha empresa ou, por lo menos, en bastantes departamentos. Cando eu empecé hai 23 anos agora, si, xa hai moitas máis mulleres. Ainda queda moito por facer, pero vamos, podemos decir que vamos por un camiño bastante bo.